moi bons días a todas e a todos. Vimos de manter un encontro, unha xuntanza do Grupo Municipal do Partido Popular na Concello de Ourense para analizar a situación na que se atopa o Concello e adoptar tamén un posicionamento claro logo do ofrecemento que no día de onte fixo o Partido Socialista para presentar unha moción de censura no Concello de Ourense. Dende o Grupo Popular, creemos que onte quedou claro que o secretario xeral do Partido Socialista de Galicia, Gonzalo Caballero, non autorizou o PSOE de Ourense a negociar un goberno de coalición PSOE-PP. Levamos semanas pedindo precisamente un posicionamento claro do Partido Socialista de Galicia e por fin chegou onte. Gonzalo Caballero non autoriza, repito, non autoriza o señor Rodríguez Villarino a negociar un goberno de coalición entre os dous principais partidos políticos para sairmos da situación de bloqueo na que se atopa a nosa cidade. En definitiva, Caballero desautorizou a Villarino para seguir avanzando nesa dirección. En ese novo contexto, o Partido Socialista da cidade só lle queda como alternativa mendigar firmas entre os partidos políticos con representación na Corporación Municipal para poder presentar unha moción de censura.